A 10ª xornada da primeira futcal traerá novos retos para os equipos da comarca. O Valiño recibe a Unión Dena, o Abanqueiro ao Caldas e o CD Unión viaxa ata Ribadumia para medirse ao local. No grupo 2, a Esteirana recibe ao Club de Queixas. Achégase a fin de semana e iso significa fútbol a raudais. A primeira futcal disputa a 10ª xornada de competición na que os conxuntos do Barbanza buscan sumar puntos para dar un paso máis cara ao seu obxectivo. O Unión afronta esta xornada no terceiro lugar da táboa no grupo 5 e quere seguir sumando puntos para seguir ascendendo. Para iso terán que gañar o seu encontro e esperar a que pinchen os seus rivais. Os de Asados xogan de visitantes nos terreos do Club de Ribadumia, primeiro clasificado. O conxunto do Barbanza chega a este cara a cara con boas perspectivas, xa que ven de gañar por 5-0 ao Abanqueiro e ten un balance de 7 triunfos, un empate e unha derrota no que se leva de Liga. O seu rival, o Ribadumia, gañou todos os partidos a excepción dun empate, polo que se converte no maior contrincante ata o momento. O domingo ás 5:30 respirarase a tensión no campo da Senra entre dous equipos do top 3 da clasificación. No caso do Abanqueiro, contará co apoio da súa afección xa que se enfronta ao Caldas en Vista Alegre. Os boirenses, 13º na Liga, perderon a pasada fin de semana contra a Unión, pero buscará redimirse nesta xornada. Nesta ocasión recibe a un 10º clasificado que non está moi desigualado. Este sábado ás 6 están en xogo a reputación dos barbanzáns, quenes non queren seguir baixando postos. E o Valiño quere intentar mellorar a súa reputación nesta 10ª xornada. Os de Cabo de Cruz só lograron gañar un partido no que leva de Liga, algo que produce unha baixada de ánimo xeral. Os do Unión Dena, o seu rival desta fin de semana, atópanse 15º no tabuleiro e contan coa vantaxe dun partido máis gañado. Unión Dena e Valiño veránse as caras o domingo na Vila de Boiro co obxectivo de facerse cos 3 puntos. O choque arrancará ás 5 da tarde. Mentres que no grupo 2 a Esteirana quere saír do último posto e para conseguilo deberá impoñerse ao Queixas. Afrontan esta saída con gañas de deixar atrás a mala reputación, cun historial que abrangue un empate, 3 derrotas e unha vitoria. O domingo ás 4:30 o Esteirana e o Queixas enfrontaránse na casa dos muradáns en busca dos mesmos obxectivos.